Como obxectivo, en primer lugar, constituir unha plataforma conformada por entidades sociais, asociacións de veciños, deportivas, culturais, asociacións ecolóxicas e persoas a título individual para facer un seguimento e reivindicar todo aquilo que sexa necesario reivindicar e exixir as responsabilidades que sexa necesario exixir a respecto desta desfeita que acabamos de padecer no Parque Natural das Fragas do Eume. Estamos a 2 de abril e xa empezaron os incendios que están arrasando co noso territorio. A necesidade de sensibilizar a opinión pública do valor ecolóxico que aínda conserva o Parque Natural das Fragas do Eume. Exixir unha investigación exhaustiva das causas que provocaron o incendio e exixir responsabilidades penais e políticas se as houbera. Exixir da Administración medidas para paliar no posible as causas desastrosas causadas polo incendio no ecosistema do Parque Natural e fora incluso dos seus límites e regeneración da zona afectada. Exixir medidas políticas e económicas para que ninguén se beneficie e lucre de xeito directo ou indirecto das consecuencias do incendio. Non imos facer como se fixo por parte da Administración cando se declarou o Parque Natural, que non contaron con eles. Nós queremos contar cos veciños de todos os concellos que están imbrincados neste Parque Natural. En vez de avanzar cara a protección da biodiversidade do monte, andamos outra vez cara atrás, volvendo ao monocultivo. E aquí hai que recordar que o Parque Natural das Fragas do Eume leva declarado dende o ano 97 e dende o ano 97 os veciños do parque non viron actuación ninguna que non fora restriccións ao uso do parque, pero nada máis. E moito máis grave tamén desde o punto de vista democrático que se nos queira mentir, que se nos ten ocultando o que pasa cos montes deste país, porque aquí hoxe tocou as Fragas do Eume, pero antes que as Fragas do Eume ardeu o Xurés. E antes que as Fragas do Eume se citaron aquí o Monte Pinto, que tamén é un espacio protegido. Eu chamome Ana, son veciña de Monfero, son tamén concelleira do Benegán dese concello. Estou aí en estado de shock, non estou aquí para ningún tipo de rendibilidade política, ou mellor se me abuchea, pero a verdade é que ainda non tuve a oportunidade de ver o canón queimado da miña terra. Eu quero agradecer a todo o mundo que loite cos veciños e coas veciñas, e a verdade é que non, hoxe de momento ainda fumea o lume e non podo decir moitas máis cousas. Que colindan co Parque Natural, os cales fun testigo deles de como as mulleres estaban chorando a pé da carreteira cando os seus maridos entraban no monte para pagar cos seus camións cisterna o lume que estaba chegando ás portas das súas casas. Xente que permanece no anonimato a través das redes sociais, por exemplo Twitter, estivemos toda a noite sen dormir tuiteando todo o que pasaba nas nosas fragas, porque a Xunta de Galicia e o nodo da CRTVG non retransmitían absolutamente nada. Porque tiveron que arder 200 hectáreas para que chamaran a UME. 200 hectáreas. Primeiro chegou a conselleira de Medio Rural a facerse a foto e logo ás medianoite chegou o UME. Eso é indignante. Iso non é normal. Despois desto, chega algo peor, que é cando, aparte de non informar, empezan a negar as cifras. Por que as negan? Non o sei. A día de hoxe, Medio Rural di que son 750 hectáreas, agora a Consellería de Medio Ambiente xa di que son 1000, mañán a lo mellor xa son 2000. É algo moi triste e espero que non volva a ocorrer. Isto é algo de todos os seumeses e dos veciños e veciñas e non de ningún oportunista ni de ningún partido político. Quede claro xa. Recórdovos que dicía Carmen Freire do Sindicato Labrego que o que están pensando nestes momentos é ceder a explotación dos nosos montes, dos vosos montes, a empresas privadas que vos van dar 4 patacós a final de ano por plantar o que eles queren. Entón, as leiras non van ser vosas,
non van ser parque natural e o único que van facer son talas de 5 anos para producir electricidade. Ollo o dato, isto non é conspiranoico, é algo que está nestes momentos nas leis que está elaborando a Xunta de Galicia. Aquí hai moita xente como a min que se pon nerviosa para falar, porque non estamos acostumbrados a falar en asambleas abertas. É moi importante a pedagogía. Todo o mundo debe expresar o que pense, abertamente e libremente. E todos debemos reflexionar, porque entre a opinión de todos é cando mellor se ve a luz. Aquí nas Rebeiras houve xente que plantou un lume, efectivamente. Pero hai responsabilidades políticas, hai que decilas. Hai responsabilidades políticas. División, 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 división. E hai que denunciar isto porque aquí é fácil facer demagoxia con que a solución vai vir como veñen moitas outras propostas en endurecer o Código Penal. Non está aí a solución. A solución está en cambiar a política do medio natural, en cambiar a política do medio rural, en cambiar a política forestal e en cambiar a política en relación aos espacios protegidos.